poner para empezar un poema que se llama Grande Pánico. Grande no porque yo sea asiático, sino grande por lo que estás pensando. E pánico no por lo menos, sino pánico por lo que ten de todos, ¿no? Todos, a partir de Paco. Este es un poema porque quise reflexionar sobre la mujer como botín de guerra, que también como botín de paz contra toda esa violencia que se ejerce permanentemente. Y este es un poema que dialoga con un cuadro de Odilon Redon que se llama O Cíclope. A lo mejor aparece por aquí, si no aparece, no pasa nada. ¿No va? Asoma telúrico e fálico tras os montes con unha cifra parcial do inconsciente colectivo. E aquí, en primeiro plano, a dereita, fai que dorme, abstraída, no refuxo dos cabelos de amandrágora, a representación do eterno feminino. Espera o corpo connubial que adormece, totalizado en cambio, mandorla inmaculada, o signo de vecino, pero ahora calquera, nada de principium individuationis. Entre pámpanos capucinosos en cerco, entre mámoas ovais que declina moralmente a historia da terra, entre penedos abombados por tanta retención ciclópea. Soño da gran cabeza ergueita e lampa, grande, colosal, de ollo único, orellas tamén amazocadas. O titanciño reventa de afecto por ser natural, por la xenciana e por la circunstancia con que o sino agasalla, mas Cortés ten modo para ollar o espectador e pregunta nun chis-chis quen vai primeiro. A vos, os cómplices do cíclope que ledes no corpo branco da fam a fórmula da excepción, botín de excursionista. A todos vos que casos como a este identificades a maravento ecosistema e impunidade, a natureza é bárbara, igual que a cultura, pero ainda hai educación. Agora vou ler un poema dedicado a Alba e os seus amigos e amigas. É un poema que fala de unha experiencia que seguramente todos temos, ainda que o mellor non reflexionamos a bondo sobre ela. E non sei se sabedes vos, os máis pequenos e as pequenas, que ás veces, cando as galiñas están no corral, se hai unha que se pon enfermiña, e se hai unha que está moi feble, moi debilitada, ás veces as outras, e o galo tamén, abusan dela, e cando pasan a carón dela, danlle dous picotazos na cabeza para ir debilitando a máis. Non sei se o vixe desde alguna vez, pero é unha experiencia bastante triste. E este poema fala sobre iso, e tamén fala sobre esa muller que era Loy Fuller, unha norteamericana a que filmaron os irmáns Lumière nunha película do século XIX, finais do XIX, moi fermosa, era unha gran bailarina. Entón falo do baile e das galiñas que se fan dano entre elas, sobre todo cando hai unha que está debilitada. Entón, o que me gustaría, cada vez que eu diga algo que teña a sensación de ser un xogo así de palabras repetidas, como, por exemplo, toc, toc, que cada un de vos pense, non que faga, que lle dá un capón á persoa que teña máis próxima, como se fose unha galiña que está enfermiña. Non é necesario que o fagades, se o queres facer. Vos e os maiores. Así que o que se trata é de reflexionar sobre o toc-toc, simplemente. Cando diga toc-toc, cando diga unha a unha, ou cando diga ali aquí, pensades en darlle pop-pop, e os músicos entre eles pop-pop, e as pintoras entre elas pop-pop, todos, vale? Galiñas no curro acaban cunha semellante mórbida, ou o gaudium do deber cumprido. Este é un poema que se chama Tango 6 por Parva Natural.
no fondal un río, extraviado no linde de seu o animal agónico, a beira, a derradeira doenza, longe da luz, onde outras representan vida e un perímetro, van e ven, toc, toc, e administran un efecto de danza. Espacio que illa pardal de sedal, con tanxencia de fouces, a espera pola morte máis tardeira, dixo Loe Pura, que a cor é só luz desintegrada, vermello selo de nós a caer contra os malares, brasa incisa. Unha a unha veñen para someter o umbral da sombra, entregue tan feble a fender un cráneo como o seu, igual que o seu, unha a unha. Con cálculo de agullas e ritmo maior, toque dobre onde fede a especie sen mitigar a dor torturada de iminencias, ali, aquí, compás dous por catro, deita co vento de irugas mores, elas, que ignoran todo sobre o sabor do sangue mesto, a cadoira da vida, cráneo arriba, ou nos malares. Toc, toc. Luz que extra o movimento no curral mudo das aves. Dixo Mrs. Fuller danzante que o movimento e non a linguaxe é a verdade. Nas caixas de aforros. Cando eran boas, eh? Aforismos, eso eran os aforismos. Bueno, estes son aforismos, que son os aforismos dos pobres, que non saben dicir rrrr, e entón din rrrr. Abolida a realidade, para que queremos mímese? Para que queremos mimes? A neopoética sublimou a interacción, a permuta discursiva das máscaras que falan en ronda aleatoria, non importe de que, como nun telexornal. Houve un rebumbio funcional, un nordés vennos da queva. Aníbal as portas, poetas, Feizón. Un solsticio parásito ancorar a un bucle de palabras sin signo, mas agora fluen voces como ríos de inverno, como alvéolos que arrochan na pel de Marte esponxiforme. Soubemos que a historia era o pouso dunha intención, só se lexitima a gorxa. En suspenso a identidade, que necesidade tendes de expresión? Cultivamos o amor á retórica, pero non queremos aplicarlo. A tarefa iniciática, redactar un dicionario, fundar sentido na metamorfose perenne da voz e da referencia. O mito substituiu, por fin, a trama. Estudemos a ledicia, forcemos o rito. Todos esfinxes pandorcas, todos na academia e no panteón. Unha orquídea de Xenxénero. A cópula da intersección, o tránsito. O resto é barbarie, proxente. Ben, entón vou ler, xa para rematar, aí están as imaxes que nada teñen que ver con isto. Agora vou ler o último texto. Non sei moi ben cal escoller. Alba, un ou dous? Vale, pois leo un poema que se chama Distanasia, que son aforismos tamén. Aforismos dunha señora que eu inventei, polaca, que se chamaba Eva Loch, A la morte lenta. Estes son textos que traduciu Katarzyna Morzewski, que
que non existiu, igual que tampouco existiu a poeta traducida. Sombra húmida da grafía da dor sobre o corpo, como un tenro cadáver. Aire, a grafía do corpo, a caer polras o xardín do calvario, paxaros de Dresde. Entras a min como litoral de carne, expulsasme sempre de min. Non hai paro no escenario escuro que preceda a roedura do sangue. A mazá póstuma xirará na cruz da saia verde e xa ven o corvo que fertiliza o aire. Estanques do prazer, dentro, que desfigure a boca que non bebe. Abrir o mar e incendiar o pozo. O riso acróbata da infancia. Centeo lento da Pomerania, marea horizontal, o tacto azul de Teo. Estes últimos textos están dedicados a Ramiro e a todos os amigos que organizaron este extraordinario acto que tanto me emociona e o que me gustaría, no que me gustaría recuncar, se permite.